Diríxete no REA á zona de descarga da folla de contidos do reto que escolleras. Podes descargar o arquivo en formato PDF facendo clic na súa imaxe. Neste caso non poderás traballar no arquivo, pero si consultar a súa información. Se queres, podes descargar o arquivo en formato editable tal e como ves no vídeo. Localiza o arquivo co xestor de ficheiros. Eu vouno mover ao escritorio. Minimiza o REA e localiza o arquivo no escritorio. Se fas doble clic nel, abrirás o LibreOffice Writer. Podes seleccionar co rato as liñas que hai nas zonas de escritura. Eliminas coa tecla de retroceso, xusto enriba da tecla Enter. Escribo o texto que requira esa zona. Se queres quitar a letra grosa, lembra que podes seleccionar o texto e dar na letra B, tal e como aparece no vídeo. Só tes que facer dobre clic no cadro que queiras escribir para que a zona de escritura se active. Podes achegarte ou alonxarte da páxina facendo clic no símbolo máis ou no menos que hai na barriña da parte inferior dereita. Pon o título do contido sobre o que vas escribir. Despois escribo o texto para ese contido. Mete tantos contidos como precises. É evidente que os contidos dependerán do reto que escolleras. Este vídeo contén só algúns posibles contidos dos distintos retos para que aprendas a traballar con este editor de textos. Non esquezas gardar o teu traballo na icona do disquete tal e como ves no vídeo. Cando remates e despois de gardar, poderás pechar o editor no botón da Xe que atoparás na parte superior dereita.